Pero antes imos cunha historia de superación, a da deportista viguesa Judith Rodríguez. Xa era unha campioa de esgrima cando perdeu unha perna nun accidente de tráfico e agora está a piques de clasificarse para os Xogos Paralímpicos de París nesa mesma disciplina, pero adaptada. Di que o deporte foi chave para reconstruir a súa vida despois desa traxedia. Con toda a naturalidade do mundo, Judith desmonta a súa prótese electrónica ante a atenta mirada dos nenos e nenas do Club de Remo Tirán. Entre outras cousas, falalles do deporte para discapacitados e da súa nova vida, que comezou tras o grave accidente de coche que sufriu cando volvía dunha competición en Madrid hai 6 anos. Eu tamén tiña o sono, por exemplo, de ir uns Xogos Olímpicos de esgrima, eu estaba na selección, eu tiña todo para seguir coa miña vida. E de repente pechei os ollos, abrín, era unha persoa con discapacidade, non tiña nada do que tiña antes. Agora, novamente da man do deporte, enfrontase o proxecto máis ilusionante da súa vida, os Xogos Paralímpicos de París coa esgrima en cadeira de rodas. Agora son unha, pero no futuro vamos a ser máis, que o deporte paralímpico é deporte, non temos por que poñele ningún nome máis. E na súa visita non dubidou en subir a un bote adaptado da Escola de Remo de Tirán para compartir con estes deportistas a experiencia. Ten principios, superación, non se rinde nunca e iso para os rapaces é moi bo. E no remo, como na vida, o deporte en equipo é fundamental para poder chegar á meta. Judith sempre valorou eses apoios que tamén compartiu coas remeiras de Adicán, as mulleres diagnosticadas de cancro de mama. Que sempre fai máis quen quere que quen pode. E realmente tamén hai que ter en conta que, por desgracia, sempre hai persoas que están moito máis afectadas que outras que si están aparentemente con estas discapacidades, non? Sen agochar o que é unha atleta de elite na esgrima adaptada, Judith xa se encamiña cara ao seu novo reto.